vais estar todo o tempo aí? Pois que saibas que me pon nerviosa ter alguén que está mirando o que fago. Eu non estou mirando o que faz. Eu estou te mirando a ti. Pasear con Viriato logo outra vez. Como? Seguro que te leva a sitios elegantísimos. Oiches, Loli, eu con Viriato só fun xear unha vez. E era por traballo. Despois imos bailar. Mirei por que non vas con Rosa. Eu sou moi torpe. Non, bailar sen cariño é como a facer gimnasia. Non. Podo facerche unha pregunta? Sí. É certo que te vas separar de Andrés para casar con Viriato? No caso de que fose. Que non é o caso. Ti que crees que diría a xente? E ademais non sei que fago dando explicacións. Ui, Deus me libre de pedirlle contas a ninguén. Comentaron-me. A xente fala moito, xa sabes. Estou dicindo onde oiches ti eso? No instituto. E xa estou farta de contiños, eh? Pois máis farta estou eu. Déixame traballar, vale? Vale. Traballar? E así, ao mellor, ainda penso. Moi ben. Pero... Mentras o pensas, podémonos ir ubicando. Que pensas, que agora que ven Andrés para Porto Sás vou andar facendo idiota, eu? Penso que non. Pois eu tamén penso que non. Eu tamén te quero. Isto é moi perigoso. Que cousa mellor podemos facer logo? É mellor non pensar. Pensar en que eu non máis que podo pensar en ti día e noite. Casi nin podo respirar. Era inevitable. Cobarde fillo de puta! Vas morrer como unha rata! Vas ter que matarnos os dous. Eu confiaba en vos! Eu confiaba en vos! Como puideches facerme isto? Amámonos. Non o tiñamos preparado, foi o destino. O destino! O destino! Merda pro destino! O meu mellor amigo! E a miña muller o destino! Que queres que lle conte? A nosa filla cando esperte, Dille que a quero. Ti, mírame os ollos. Porque vas morrer como o grandísimo fillo da gran putísima Petróleo, petróleo, non! Non me gusta que dejas tacos. Ademais, o da botella é moi excesivo. Pero mira como puxeche todo. Eu pensei que non me dabas pinchado ni nada. Que a min isto non me gusta. A min esta obra non me gusta. E había que cortarlle o pescozo, Áurea, non... Mira, Petróleo, ti cando teñas unha inspiración, contasmo antes. Porque resulta que Aniceto nunca tiraría de botella. Aniceto, dalle con Aniceto. O que falábamos outro día, en vez de chamarse Aniceto, podía chamarse Anisete, porque Aniceto tamén... E a este hai que cortarlle o pescozo, non hai outra. Mira, ti o que tens que ter claro é que
Aniceto é un home apoucado. A situación supérao. Queda conselado pola traición. E non é vingativo. O único que fai é sentar nunha cadeira e contemplar como o seu mundo se derruba. Dis ti. Va. O que ten que facer o Anicete este é coller un colo en cada man e un machado na outra, fenderlle a cabeza a Florian e despois pegarlle un par de tiros a Silvina, mínimo, E non serán moitas manso. Nestes casos toda precaución é pouca, Ala. Imos deixarnos de tanta creatividade e facer o que ven no libreto, Tanto creativo. Levo aquí máis de 2 horas e aínda non empecé. Tes razón, Ramón. Veña, á palestra. Ides ver agora como actúa o curmán de Clark Hable. Don Secundino Román, un infortunado mito da literatura galega e antigo secretario do Consello en Porto Sás, vai ser honrado polos nosos veciños coa representación, por primeira vez, da súa célebre e única obra O mar sempre ten 18 anos. Esta obra admirable, na que o seu autor traballou anos e anos, críase perdida para sempre. Algúns pensaban que nin fora escrita, pero a casualidade quixo que Carlos, o noso ex-xuís, atopara no mar, echada nun cofre. A obra será representada no Festival de Teatro de Ribadavia, dirixida por Áurea Lema. O mundo das letras recupera o seu fillo perdido. Os nosos parabéns. Esta é tan bonita. É cara. Mira isto. Por estes cartos. Veíamos a Xulio Iglesias e aos 2 fillos. Aquela canción tan bonita que a mí me gusta de La vida sigue igual. Sí, pero non me compares porque aquí actuamos nós. Todo Porto Sás apoia a idea, así que... Como ti faz de mestra tes bo papel, claro. Para min que Aurea está despistada, Porque a ti pareceche normal que Ramón faga de alcalde e eu só teño unha liña. Pareceche normal, nena? Por favor, Celia, non empeces ti xa coas rivalidades de sempre. Parecedes actores. Non é rivalidade. Que non vale calquera cousa, Quen vai crer que Ramón e Isabela sexan parella? Ela de taberneira. Se polo tamaño parece un fillo. Se lle dá un bico, trajo vivo, digo eu. Celia, na realidade tamén hai parellas así descompensadas, ou non? Ai, sí, pois dime unha listiña. Romina e Albano. Pero non me compares, non me compares, Se alá non fajamos o ridículo, como sempre, no festival. Levad isto a Celina, a ver se es paja. Romina e Albano. Non chego, é moi grande para mí. Non pensei que fose tanta diferencia. Bótalle esterco a ver se medra. Que aquí ainda hai moito jalán, Ai. Eu sentín que nos sinalan en América ramonazos pequeninos como a ti metenlle un caixón nos pés. Xa, pero que en teatro non serven porque se ven. Abre, digo eu. Tendo en conta o carácter bufo do personaxe do alcalde, podría levar un tallo sempre debaixo do brazo para bicar a súa namorada, non? Home, é arriscado. Pero conserva o espírito transgresor de Secundino Román. Veña, imos probalo. Pode funcionar. Un momentiño. Que é iso de bufo? Gracioso, que ten gracia natural. É dicir, un payaso. Non, home, non. É alguén que cae ben a todo o mundo porque é alegre e simpático. Un payaso. Entón pareceme ben, porque é como a min. Claro. É dicir, eu un bufo. Agora non é momento. Veña, imos co do bico, ven. A ver onde hai un tallo. Despois. Agora imos con... Coa parte dos rapaces. Que con penetración. Que vos pasa a vos? Están enfadados porque teñen que facer de nenos. Quen vai creer que temos 13 anos? É a máxia do teatro, Lauriña. En canto esteades en escena, todo o mundo creerá. Xa verás. A don Secundino gustabanlle os contrastes, como eses trazos de personalidade que pensamos afastados de certos personaxes. Como? Eu non entendí nada, rebobina que... Si, home, é como no personaxe que interpreta Petróleo, por exemplo, non? Ese home de aspecto fero e terrible, pero que queda petrificado fronte a traizón. Ui, non me extraña nada que o escritor se tirara a obra ao mar, Uf, que aborrexida, Mocito. Xustiza é igual para todos. Senón non é xustiza. Que tal fajo? Non sei, non te vexo eu como xuiza. Ai, a min encanta o meu personaxe. Sí, e a min o meu.
Taberneira bruta e arroutada. Esta Aurea non sei que che viu a ti para poñerte de xuíza e a min de puta. É que teño eu para que non poida parecer unha xuíza? É que teño eu para parecer unha puta? Unha taberneira. É así, tan grandona, tes un aire. É unha boa fisonomista, Aurea. Marcho, non quero encher isto de malos fumes. É que me vai tomar a min o texto. Ainda teño que repasar para o ensaio do mañán. Pois eu non teño ganas nin de estudiar o texto nin de repasar. Non te queixes, que no teu personaxe tes que lle dar un bico a Couto. Mira, non me fales. Encima, Couto toma isto dos bicos demasiado a peito e non para de confundirse para repetir o ensaio. Mordelle nun beiso. Xa verás como se lle quitan as ganas. Pois non é mala idea. Ti tamén tes un bico, non? Sí. Cun guapo e simpático pícaro da vila que ela mesma manda prender. Bícanse no cárcere. Que romántico. Eso depende de quen sexa o guapo e simpático pícaro. Tacho máis? Sí, vaime facer falta. Gracias. Nada. A verdade é que xa me vou facendo estas cousas, Primeiro foi a tese. Agora o teatriño este. E depois que vai ser? O mar sempre ten 18 anos. Non che digo, Soito ano van ser o que tiña que esperar a que me fagas caso. Manjo, se estou esta noite con isto é para que mañán puidamos ter a noite libre. Toda noite? Sí. Para nós? Palabra? Palabra. Logo por tardas tanto en acabar eso lá. Pois porque estou traballando na posta en escena e ademais estou actualizando algunhas expresións. Aí se eche unha cousa, É o que ti non tomado tan en serio. A xente aquí toma como un cachondeo e debeu tomar como un xojo. Eu que sei. Manjo, pensei que tiñas máis sensibilidade, Son os teus poemas un xojo? Gustaríache que non os tomara en serio? Home, claro que non. Pois isto é o mesmo. Temos que tomar en serio o traballo que fixo Secundino Román. E tamén tes que tomar en serio o traballo que estou facendo eu. Home, perdón, pero se queres bote unha van. Non fai falta. Vai descansar. No, pero mira que non me importa, Bote unha man. Que, en serio, non necesito axuda. Que se, molla, que che bote unha man onde queiras, tío. Manjui. Que, molla, vale. Ata mañá logo, ven. Agur. Manjui, o que si necesito é outro café. Claro. Tómame unha e 1000 veces en riba dese penedo. Dese penedo. Claro. Que che pasa, corazón? Nada, é que... Vai, sí, é que a min o ensaio de hoxe, Ai, De por lo que verdade, dixo é que eu Aurea, non por Aurea. Non te fagas caso. Estiveche moi ben. Que a min a violencia dáseme, A verdade é que A sí, min a violencia. Te he collido o truco, papi, porque mira, estaba así como realmente con medo, porque parecía que ibas a cometer un crimen de verdade, así, realmente. É que motiva un lotazo. Estar vendo como o teu mellor amigo non é que lle estea comendo a boca a tua muller, é que lle está comendo os mocos. Así. O tipo está... Así, papi. Exacto, así tens que defender o papel, con esa convicción, con esa forza, diante de Aurea. Veña, así. Repite. Non. Xa repetirei ali, Pois ti tamén... Vai, eu non entendo moito, pero ti tamén traballas moito da convención. Sí. Sí. De verdade que Non sí. pregunto e afirmo. Ai, que ilusión que me digas eso, porque eu estou preocupadísima, así de que quede natural, de que quede, pois, apaixoado. Claro, estou buscando así na miña infancia, na adolescencia, cando estaba enamorada, todos te gustaban, dedicabas a un e a outro, estaba todo o día enamorada, pensando nos rapaces, esas cousas. Que faz con eso? Non fa. Bos días. Un café, Belinda? Que? Desexando que chegue a hora do ensaio, non? Porque xa terás ganas de bicarme. Ai, Ramón, as mans quietas, nin ganas de ensaio nin de que me toques. Pois eu sí que teño ganas de ir ao ensaio.
Estou descubrindo a min capacidades que non sabía que tiña. É que nunca pensei que sería tan feliz en riba dun escenario. Claro que sí. Eu tamén teño un papel importante. Teño o papel de bufo. De payaso. A mí o que me parece é que o xeito de dirixir de Aurea é moi rígido, non? É inflexible. Sí. Porque o texto, ninguén fala con esas parazadas tan longas. Para min, que non acertou no reparto de papéis. Aí falaches, Celia. Porque darlle a Ramón o de alcalde coa pinta de moinante que ten. Pero se fora Celso, Celso ainda ten tipo. Pero Ramón, eu daba yo de vello perdido. Pois sabes que che dixo? Que se eu fora director, a ti daba o papel de bella pendanca. Home, Ramón, non te pases, só. Ou de casamenteira túsara. Marcho para o consello que teño moito que facer e aquí estáse quentando o ambiente. Pero a vos non vos parece que na obra hai moitos bicos? A mí sí. Secundino Román tiña que ser un tipo moi romántico. E ademais non hai tantos, eu non teño ningún. Mais vale así, non? Mira, eu non esperaba que ti te meteras no teatro, sempre tan serio. Xa ves, eu tampouco. Pero mira, María convenceume. Sí. É que Viriato ten tanta cara que malo sexa que non sai un bo actor. Moitas gracias. Eso é certo. Mira, o teu personaxe, cal era? O mestre, o que lle escribe as cartas ao personaxe que fai María. Sí, porque o meu home está na emigración, eu son analfabeta, vaya, o meu personaxe. E nada, entón o mestre escribe máis cartas. E ao final el namórase de ti. Claro, eu penso que ese é o propio Secundino, ese personaxe. É un personaxe romántico, e solitario, e que lle custa demostrar o seu amor. Unha moi boa definición, ves? E por eso non hai bico. Ves, linda, filla. Adiante. Mira que merqué. Que é, parrulo? Rejalísima. Rejalísima. Había uns rapaces mercando ali nun kiosco. E dixen, estropanos os dous. Había moito tempo na proba, desde neno. Eu tamén, bueno, menos tempo cativo, son máis nova. Estás en todo parrulo. Estás un cachito. Sí, pero temos que roela cada un por un extremo. É o que chegue primeiro bico, compañeiro. Non perdes un, Xa che dixen que non, Ramón. Que non, non e non. Como non fajas as cousas como é debido? Poñoche unha denuncia. Xa o sabes. Largo. É que sexa a última vez. Largo. Nena, chamoute Andrés. Que lle chames urxentemente. E logo pasou algo? Non. Bueno, non me pareceu que fora urxente, pero chámalle agora se queres. Chámalle. Falaches con Andrés? Non, porque xa non está en Bruselas. Noutro das súas viaxes? Non, xa non ten despacho en Bruselas. Entón vai... Os desexos nunca se deben dicir en voz alta. A min a obra do tío Secundino ten moi boa pinta, con tantos amores e paixóns e tantos bicos. E logo porque non quixeches un papeliño ali. Ai, é que a min os dos bicos dame moito noxo. Que me dis? Vaya, os de meus Matías non me dan noxo, claro. Sí, e estar con teos, non. Encántame cando Majo e colla a Belinda pola cintura e lle dá eses bicazos que parece que vai comer. Non me toqué de los xoguetes, Xosé, non me toqué de los xoguetes. Eu non dixen nada, Ti queres chegar hoxe vivo a noite? Ti e máis o teu puñetero Matías queredes chegar vivos hoxe a noite? Primeiramente xa non vai ser un bico na boca, Non vai ser un bico na boca, vai ser un bico... Vai ser un bico no nariz. Xa está. Pero como con bico no nariz? Iso non ven no nariz. Xa, pero falei eu con Aura e van facer unha separata, que unha separata é unha folla nova e morro conto. Un bico no nariz. Pero, Xelsiño, xa é unha cousa inocente. Que vai pensar Belinda cando saiba que che dá rabia do bico, home? Quen lle vai dicir, Sere? Vais dicir ti, quen lle vai dicir? A culpa é das laretas como a ti, que confundides a realidade co teatro. Sí, inocentes. Tamén eran inocentes os bicos que se daban o Antonio Banderas e a Melania esa. É que lle pregunten agora a ex-muller del. Pero non compares. Super Claudia do carallo, ti. Un día vas a aparecer con un pistoletazo na cabeza nunha cuneta,
e vai comprar aquí María Santísimo. Vai comprar aquí. Piches rarita, que es unha rarita. A desgracia dunha infancia carente de referencias morais atenúa, pero non exime da culpa. Pode que culpables sexamos todos. Pitusa, pasouche algo na cabeza? Ten cuidado co que dis, rapaza. O proceso te por desacato. Non, eu viña na máis a por... Cala! Sí. Sí, señoría. A que che enganei? Sí, completamente, sí. Estás mentindo. Non o fago ben. Sí, falo moi ben. Moitísimo mellor que a Sabela, con diferencias. Sí. Non sabía. Onde vai? O teu sitio está na taberna, muller do demo. Pa ti bebeches ou que? De nada che valerán comigo as túas trampas. Pitusa, isto é un xulgado e non é lugar para andar xogando. Tens razón. Non volverá a pasar, Eso espero. E ti que querías? Nada, viña a falar coa Pitusa, pero xa falarei no ensaio. Tivo convincente, Ovellas, que? Que, Petróleo? Hola, Celso. Podo almorzar con vos? No, colle café que tes aí case. Que pasa? Non pasa nada, que pasa? Que tes? Que pasa? Que tes? Que tes? Non pasa nada, déxame almorzar en Xa, paz. lévalo escrito na cara. Ui, que leria, Rosa. Sabes o que me pasa? A obra de teatro. A obra de teatro esa que... A merda de obra de teatro esa está revolucionando Porto Sás e vai no poñer todo patas arribas. Veña, Veña nada. Non exaxeres, só non será para tanto. De por riba a cenas. Cal? Cena do bico. Cena do bico, que eso non é bico, eso é pornografía. Okay? Teño que ver eu como o meu irmán lle come o buso da maneira que lle come o buso a miña lindiña. Pero que te pornografía, acabouse. Vale, que queres que lle faga eu, Ti estás no taso de ascendente con Aura, non? Eu que sei fala con ela. Ascendente demais, Si que se queres, dixo ti. Eu díjolle... Eu voulle meter un cabezazo, Aura, Voulle meter un cabezazo. Mira, Celso, tranquiliño, Teatro, as cousas son de mentira. Non hai que darlle importancia. O teatro dice que é o espello da realidade, non? E ti, o que ves nun espello non é a realidade, é un reflexo da realidade. Pois no teatro pasa o mesmo, é como o cadro de Magritte, se patino e pipa. O sea, non é unha pipa, é o debuxo dunha pipa. Pois no teatro, as caricias, os bicos, son mentiras, son completamente mentiras. Vaya, que é como se non existiran. Como era o conto ese do teatro? Bos días. Bos días. Perdoa que che roubo un pouquiño de tempo, non vou tardar nada. Non te preocupes. De que se trata? Veño para facerche algunhas sugestións sobre o meu papel. Dime. Creo que o meu personaxe está desaproveitado, nena. Porque penso que Margarita, cando se dá de conta de que os querubíns están facendo de mensaxeiros entre Belinda e Manjui, métilles unha reprimenda. Pero non só porque fajan de casamenteiros, non. Porque se nunca se decata, bueno, ela, quero dicir, eu, de que está namorada de Manjui. É un triángulo, dramático de medo. Non me digas que non. Que? Quedaches en fala? Sí. Non, Celia, é unha tolería. É unha idea arriscada, pero pode funcionar, Que va, imposible, Non, mira, se a ampliación implica un aumento de presuposto, dá por feito. É o vestiario que me pediches para o soño de Aniceto do século XVI, concedido. É o do trío de acordeóns, tamén se dá amañado. E haberá tamén efectos de fume e mantelería para o bautizo de Fabián? Sí, muller. E jaliñas de algodón doce pros nenos. Está ben. Ampliaremos o personaxe.
Hola. Xa sei o que é bufo e hai que cambiálo. Pero, que ten de malo? Que non penso facelo pardo. Non podería facer outra cousa un alcalde analfabeto que se cree un seductor, home. Ti cala que non estou falando contigo. Mal educado. Estou disposto a facer de bufo no primeiro acto a causa dun golpe. Pero despois, no segundo acto, levo outro golpe e volvo a ser normal. A ti que che parece? Debo de estar soñando. Ah, hola. Hola. Canta xente. Que imos facer un ensaio aquí, ou? Que va? É que temos algún problema. Ah, pois creo que eu acabo de solucionar un. Temos que quitar o bico entre Mango e Belinda, porque creo que atopei unha solución moito máis sutil. Que pasa? Que petróleo fui dar salata, non? Ese serse un muro. É un home. Bufo. Bufa ti e rebufa. Veña, falamos no ensayo, vale? Que vai ben. Aló, Nena. Carlos, ti senta, que temos que traballar. Ah. Sí. É que son bicos de mentira. É que non son bicos. Son bicos de mentira porque son bicos de teatro. Merda para todos vós. Son bicos. Son bicasos, che. Ti viches 9 semanas e media. Ti viches 9 semanas... Eso non son bicos, eso xa é pornografía. E mira, eu son como son, e ti como lle entres ca lingua na boca, morres. E non hai outra. Morres de contado, acabous, che. É lo que ten, veneno na boca lá, ou que? Dixo eu, a mí xa me estás empezando a fartar ti con tanta desconfianza, tanta merda, tío. Eu non son desconfiado. Eu son celoso. E son meu irmán e dígoche, como lle entres ca lingua, morres. Tranquilo, tío, tranquilo. A min tua muller non me gusta, tío, dígocho así. Te gusta nada? Nada. Nada de nada? Nadiña, tío, a min tua muller non me resulta atractiva para nada. Vale, así. A miña lindiña lo que é atractiva como a un cesto. Pe ti que dis, che? Pero que pasa contigo, tío? Non é eso, estou che di... Belinda é guapa. Daquela gusta, che? É unha das máis guapas Daquela do gusta, lugar. che? Non é eso, home. Gústame, pero non é para tanto. Eu que sei, eu non sinto nada cando a bico. É como se eu que sei un vegetal. A miña compañeira, lindiña, coméndolle o buso a calquera, é unha puta institución, É lo que queres que yo como a Couto. Outa nacido. Home, tamén está Viriato, que tamén é máis guapera. Para, Curriolo, para. Xa me chega abondo, Dixo eu, a ver que xa me quere lá. chega abondo con que sexas ti. Pero tes... Como lle entres ca lingua morres. Tesme que disculpar. É así? Vale, estás é desculpado. así? Estás desculpado, pero acabou o conto. Morre aquí xa o conto. Estou intentando, che, pero eu que sei. É difícil. Porque ti chegas a tua casa e topas ahora facendo teatro, facendo merda, con calquera... Estásme desconcentrando, tío. A mí eso non me vai pasar nin en 2 días, nin en 2 minutos, home. Xa non son capaz de facer nada como é debido, home. Traemos o pequeno, o extractor pequeno dali. Joder, tío. É que é imposible que Florian e Silvina non se biquen no acto final. Tens razón. Ten que ser así. Pero ti tes toda a razón respecto a Florian, porque eu tamén creo que deberíamos usarse máis claramente como un fugitivo ante sí mesmo. Sí, eso é. Que non acepta ben o que está facendo, vaya. Como dixías ti que era o... Pois eu penso que a clave está cando Florian colla a Silvina, non? Sí. Xusto antes de bicala, chégase. Hola. Hola. Hola, Mango, e que tal? Home, Carlos. Non che facía por aquí? Pois, xa ves, aquí mirando unhas cousas da peza. Ois, por certo, quedouche moi ben o piso, Quedou diferente. Que eu antes vivía aquí, bueno, xa saberás ti. Sí, sí. Carlos estaba me botando unha man coa posta en escena. No, si, agora comprendo o petróleo. Como? Nada, que xa bien que che estaba botando unha man, Manjui, non sesas parvo. Estábamos revisando a túa escena final con Belinda e Carlos tivo unha idea señal para o do bico. Sí, na escena tamén estive pensando eu. En serio? Sí, porque eu tamén teño sensibilidade, non? Non dixes que teño sensibilidade? Pois, conta, que... Nada, como dicía, é sobre a atitude de Florian. Ao final, non? Es que ele non pensaría que lle está roubando a muller a seu amigo, non? Senón que Aniceto ya roubou el nun tempo anterior, non é? Non, era outros tempos. Pero que non? Non, ademais Florian é un home moral.
Entendes? Obsesionado pola idea da culpa, como os personaxes de Hawthorne. Ai, claro, Hawthorne, sí, sí. Nathaniel Hawthorne. Agora sabes o claro, Carlos. Unha idea genial. Bueno, ya tampouco é para tanto, non? Non voume lavar, home, Hawthorne, Manjui, Hawthorne, de paso que Hawthorne. pasas pola cociña, fasnos un café? E se vos fajo un café ao estilo Hawthorne, vale vos tamén? Dijo eu despois de lavarme, ó. Ti es Perpetua. A Suiza. Sí. Acabas de condenar a cadea a Xacinto. O guapo e simpático Pícaro da Vila. Sí. E agora descobres que estás namorada del. E el de ti. Ajá. E este é o momento no que o descobres. E vas a dar un bico a través dos barrotes. E quen vai ser o guapo e simpático Pícaro da Vila? Aquí o tes. Que Xa hai, falaremos. Rosa? Non queres un papel melo? Onde está o guapo e simpático Xacinto? Ola, Perpetua, eu son o teu Xacinto. Pero así non pode ser. É que non atopamos outro para este papel. Saca. Tusa. A ver, aquí Xacinto, aquí Perpetua, aquí os barrotes. Veña, adiante. Ao final roubaches mo corazón. E para eso canto é a condena. Perpetua. Sí, Meu Xacinto. sí. Non, non. A ver, estades namorados. Tendes que vibrar. Eu vos o primeiro bico. Pois eu non vibro nada. Veña, Pitusiña. Pequeña, vamos repetir a escena. A verlo. O bigote, ven. Ao final roubaches mo corazón. Sí, e para eso canto é a condena. Mira, eu así non son capaz de me concentrar. Eu tampouco. Estas caralladas a mí non me van. Xa cho dixen, Carlos. Pero onde estará? Como se pode tardar tanto co atraso que levamos, home? Eu podo facer a escena de Manjui. Pode ser a Rosa, que sabe todos os papéis. Toma, e eu sei todos os bicos. Comigo non contes, Que eu co que teño xa teño da bondo. Así que olliño, Carlos, olliño. Se tedes vergonza de pedirmo, non vos preocupedes. Eu eso dos bicos xa o teño moi superado. A mí non me importa, Está ben. Mellor que estar aquí parados. Toma nota, Niceto. Mira como se bica unha muller. Non me perdas ollo. Que espectáculo. Un idiota sen sentido do ridículo. Que? Ai, xalo, Celia. Non trouxeche o tallo, home. Acabou o sojo. Imos traballar. Belinda, Ramón, preparados. Que negra sombra voa sobre o noso segredo. A boas horas. Que che pasou? A mí nada. Veña, imos a escena do bico. Outra vez? Sí. Veña, Couto, Lisca. Outra vez será. Senta. Imos desde que negra sombra ata o bico. Vale? Veña. Que negra sombra voa sobre o noso segredo. Xa ese segredo ha de ser o noso ser. Non lamento nada. Prefiro vivir nesa escuridade sentindo teu corazón latexar preto de min que mil vidas sen esperanza. Sí, pero o mundo que coñeceche xa non vai ser o mesmo. Aínda que para todos xa estea morta. Viña, Petolio, adiante. Adiante, merda. Eu penso que quedaría moitísimo mellor que eles entraran así como en diagonal, Vale. Sí. E despois o bolero, se lle damos un toque cha-cha-cha, sabes, porque lle daría máis empaque o asunto. Non, eu penso que co bolero xa chega. Non está cousa para gaitas. Sí, así vale. Acórdaste. Como se fose hoxe. Esta secuencia tiñámola que facer nós.
Estes non teñen nin idea. A nos non nos fai falta o teatro para ensaiala. Naseches pro amor, Celia. Es un monstro de luxuria. Eu estou bailando con ela. Tens que dar a volta. Mira, eu vou facer pis e bailades vós, sí? Ui, tú sei. Ui, nada. Eu xa sei que non é momento, nena, pero se falamos da ampliación do meu papel... Podería traer a máquina de fume, non? É o bo que teñen os políticos, sempre dispostos para a negociación. Papi, pasa papel? Pasa o tío, xa o sei de memoria. Ai, eu tamén, pero non me fío. Lindinha, Que? por que máis queiras, deixa a obra esta. Como? Que deixes a obra, por favor. Porque teño que deixar a obra? Porque non soporto. É que non soporto ver como morreas con Curriolo desa maneira, que é moito morrear, xa. Que di de morrear? Mira, se tanto che molesta, deixa a ti, ok? Eu non teño nada de que avergonzarme. Hai 25.000 anos, hai 25.000 anos que a min non me das un bico a metade do que lle das a Curriolo. ¿Cómo? A metade. Eso é mentira, ti sábelo, pero mentira cochina. Pero se fuches hoxe por ti por él, oh! Home, claro, estás aí mirando con cara de poseso descontrolado. E claro, Mangui queda congelado, entón teño que ir eu a darlle o bico, porque senón non hai obra. Home. No! Deixa a obra, fai o favor, faime só ese favor. Mira, ti nin comes nin deixas comer. É que a proposta que de Celia non hai por onde collela. Non entra nin con calzador, vaya. Dame arrepío só de pensalo. Pois non la metas. Feitos consumados. O que precisábamos para a obra xa o temos, non? Pois xa está. Home, non sei. Veña, muller. Era que xoche facer unha chantaxe, non? Pois ti dixe que non hai papéis pequenos. Ou mellor, dixe que xa tiñamos o papel escrito, pero que a síndrome do Don Secundino fíxonos tiralo ao mar ou non alcanza a perfección. No, Celia non trajaría, Non hai quen durma, me cago en Cristina, a puta xa. Perdón, Mango, é culpa miña. Non perdoo nada. Pero, onde vas? Voume, que? Non, marcho eu que xa son moitas horas. Non, Carlos, ti queda. Está montando o numeriño. Ah, no, ti queda. Está na túa casa, a ver el que manda carallo. Oes, non tens ningún dereito a facer eso, Pareces un adolescente inseguro de ti mesmo. Hola, Rosa. Perdón, que estabas dormindo. Viña buscando a Carlos. Non, que vai, xa levo esperta 9 horas ou por aí. Carlos está na casa de Mangui. Pasou a noite ali, como están traballando no da obra, pois... Xa, sí que levas 9 horas vendo películas na túa cabeza, Non lle deas máis volta, muller. A obra ten problemas e hai que solucionalos. Sí, xa. A única solución é que eu ande por aí dándolle bicos a todas as mulleres de Porto Sás. Eu por aí non. O querer ser un artista é o que che ten. Mira, aí ven o xenio. Hola, xenio. Bos días, Anselmo. Que tal? Hola, Rosa. Estábamos falando, Rosa máis eu, Falando de que non tendes ni idea. Eu eso non o dixen, eso é cousa dela. É que haberá grandes novidades, non? Traballando toda a noite. Foi horrible. Desapareceu Mangui. Da obra? Da obra e da casa. Levamos toda a noite intentando amañar o texto. Agora, en vez de unha homenaxe a Don Secundino, parece que lle estamos facendo unha burla. Xa é Mangui? Eu que sei, non andará. Claro. Como o primeiro é a obra, non? Mareas vivas de Porto Sás. Os sombreiros deberían de ser a máscara das ideas. Pero non todos teñen personalidade. Non é unha prenda que se poida escoller ao chou. Eu non agacho, que sei, eu son moi celoso para o teatro. O teatro non é unha cousa para celosos, non hai outra. Petróleo, que estou facendo? Estarás facendo de Santiago Apóstol, probando os sombreiros. Que levo nos ombros. Levas unha capa, Melgacho. E que son estes papéis? Ala, eu vou acertar 3 de 3.
O puto texto do outro, do secundino, que me queres dicir, Melgacho? Que se non fose importante para min, xa estaría coas miñas redes. Este cuspidiño ao que levaba Secundino Román. Coñeciches a ovella de Secundino Román? Coñecino, sí. Eu era un neno. Ele estaba aquí no porto, sentado nunha esquina. Miraba e non dicía palabra. Non tiña amigos, nin muller. Todo o que non fixo na vida jardouno nesa obra. E despois afogouna no mar. No único arrauto de paixón que debiu ter na súa vida. Vaya, que tipo moi pavero non era, non? As palabras que se falan petróleo morren axiña. Pero as palabras que se escriben, esas viven para sempre. Ainda temos que encontrar un final para ese home. De nós depende. Ai, veña que se chegaron os efectos especiais. Feito, vai enchufando eso. Aí tes. A máquina de fume, Apura, vai-te encantar. É o vestiario que che parece, de luxo, mira. É que non dou abotoado, parece como se fose enfaixado. Xa te dixen que villases en Anahuas, home. A ver, Couto, mete a barriga, que senón non pode facer nada, mete-o. Pero para darlle un bico a Sabela teño que ter mobilidade. Ui. E así con estes botóns... Xa empezamos. Aurea, aí non hai prolongador, Pois mira no almacén, Fito. Pa que queren los brazos? Veña, usa, home, móvete. Aurea, que? Que fajo? Mira, para aquí. Mira, Yelo. Mira que guapo, dá volta. Pois xa pensarei nalgo, Ramón. Ahora... Mira, nena, e agora que está todo encamiñado, que che parece se falamos da ampliación do papel? Mira, ¿eso por qué? Porque mellora a obra. Que? Que dis? Non sei, mira, pase do que queirades. Xa verás cando empeza a funcionar a máquina, Isto vai parecer a estación do tren, vai dar justo, xa veredes. Ai, calade, por favor, eu empiezo a sentirme mal. Pero que che pasa, nena? Que che pasa? Respira fondo, levanta os brazos, ven, Aurea. A ver. Ai, pobrecita. Veña, dade ya. Definitivamente mango e non ven, Como que non ven? Aurea, que te? Auga. Ai, colle, por aí, cara, que se vai. A ver, vai o médico, Cristero, para con el cabelo. É inútil, ponte enriba de mesa. Enriba de mesa. Toma esta pastilla, vai-te axudar. Gracias. Non é nada importante, muller. Unha crise nerviosa, unha especie de ataque de pánico. O mellor que podes facer é descansar. Non dijas parvadas, Anselmo. Axúdame a levantarme, anda. Aurea, deberías ir para casa e descansar. Mira, é un ensayo xeral. Teño que estar aquí para supervisalo todo. Eu podo encargarme do ensayo, Traballei moito para quedar fora xusto agora. Pero eu podo levar o ensayo e ti supervisas desde aquí. Deberías ir para casa, Aurea. Vou quedar aquí, dijas o que dijas. Non é o que máis che convén, pero, en fin, ti decides. Pois logo non hai máis que falar. Pero a ver, cando vai comezar isto? Agora mesmo. Fito, xa chega de fume. Como estás? Un ataque de pánico! Pero que pasa? É que nos ten medo ou que? Non é cuestión de medo. Mas ben é cuestión de exceso de responsabilidade. Así que, veña, imos intentar pasalo ben, que isto saia o mellor posible, vale? Eu xa estou pasando ben. Ai, Ramón, demasiado ben. Lura. Carlos, Que? temos pendente do libreto. Non te preocupes, terá os teus cambios. Rosa, Sí. arraselle os botóns aquí un pouquiño a Couto, que teña algo máis de xogo. Mira, que poña a man no bandollo e o terme deles. Melgacho, o teu posto. Ti, Isabela, aí na barra. Couto, ti na mesa. Co botella baleira. Indan pensar que son un borracho. És un borracho. Che. Eu pensei que era o simpático da obra. Non me extraña que Aura teña un ataque de pánico. Es un simpático borracho. Está decidido, vai ser así, vale? Vos o que queredes é pasalo ben a conta miña, non? Primeiro de bufo e agora de borracho. Mira, Carlos, e mango e que? Non vai estar. Ala. Que lástima, coa boa parella que facía con Belinda, home. Sí. Petróleo? Anda cabreado. Outro máis. Veña. Vamos facer funcionar isto,
nese teatro, mentindo que ben che acai o papel. Despois de todo parece que esa é tua forma de ser. Eu confiaba cegamente nesa febre dos teus picos, mentiche serenamente e o telón caeu por iso. Ai, teatro, o teu é puro teatro, falsidade ben ensaiada, estudiado simulacro. Foi a tua mellor actuación destrozarme o corazón, e hoxe que choras de veras. Deixa eso, que xa fago. Non deixa que ti estás ocupado. Non, é que estás ocupada é este. Eu? Sí. Mami non ven e ti sabe todos os papéis. Paréceme que E queres que eu faja o papel de Maude? Sí. Ai, teatro. Teatro, o teu é puro teatro, falsidade ben ensaiada, estudiado simulacro. Foi a tua mellor actuación destrozarme o corazón, e hoxe que choras de veras recordo o teu simulacro. Perdoa que non che crea, o teu é puro teatro. Ai, Pitu, só vou ir ver como está Aurea. Ah, que estou elegante. Elegantísima. Pareces unha suiza de verdade. Pitusa. Mira, Rosa vai ter que facer o papel de Mango, Ajá. E quen vai facer do meu pícaro logo? Ninguén. Sinto, pero tiven que sacar esa historia da obra. Estou facendo uns cambios para adaptalo todo. O personaxe da Suiza desaparece. Pois nada. Non pasa nada, non importa. Xa che buscarei algo, a ti tamén che vou cambiar o teu. Xa non teño que bicar a Couto. Non. Case nin tes que falar con el. Que sorte! Sí. Todo o mundo ten sorte menos eu. Facíache moita ilusión, non? Moita. Sabes que podemos facer? A semana que ven fas ti de Suiza no xulgado, vale? De verdade? Sí. E ti vas facer de secretaria? Sí. E vou poder ser tan mandona como a ti? Que eu son mandona? Esa forma de ser. Eu confiaba cegamente nesa febre dos teus picos, mentiche serenamente e o telón caeu por iso. Ai, teatro, teu é puro teatro, Non hai... falsidade ben ensaiada, estudiado simulacro. Foi a tua mellor actuación destrozarme o corazón, e hoxe que choras de veras recordo o teu simulacro. Perdoa que non che crea, paréceme que é teatro. Como vai, Aurea? Ben, está descansando. E que? Pensache xa no do papel, Non sei, Carlos, é que o de memorizar nunca foi o meu forte. Veña, home, é un papeliño ben fácil. Xa, pero é que dame un pouco de medo, porque ao mellor poñome nervioso, é que... Ai, Anselmo, por favor. En fin, vou no intentar por ti, pero non te aseguro nada, Mira, ti só tes que dicir as túas frases no lugar e no momento axeitado, xa está. Pois non pides nada.
Toda unha metáfora da vida, Carlos. A ver, atención, atención. Atención, calad un momento. A ver, calad un momento. Celso. Luces. Vai comezar o ensaio xeral. Así que, veña, lixeiro e as intencións. Moita merda. Abelardo, son estas as derradeiras palabras que os teus ollos van ler de min. A distancia e o silencio mataron o que un día xuramos eterno. O meu corazón é hoxe da persoa que escribe estas letras. O home que nestes anos convertiu os meus sentimentos en palabras. Que lle pasa? Chamou un Andrés. Ai, pobre María. María. Por Andrés. Pasoulle algo? É que non vai vir. Está nun novo destino. En Mali. Sinto, María. El coordina unha misión humanitaria. E din que se non está el, que non é igual. Pero non o fai por mal, ten moitas responsabilidades. Seguro que non lle foi doado tomar esa decisión. Pero se eu entendo todo eso. Se eu son a comprensiva. Pero non podo soportar ser unha viúva de vivo. Estar sempre soa. Non, María, non. Ti non vas estar soa nunca. Fora, vello verde, fora! Pero en que quedamos? Antes queríasme e agora xa non me quer. Eu nunca te quixen. Como vou querer a un fantasmeiro como a ti? Oh. Onde vas, miña rula? A onde sempre tiven que estar. Ti pensas que eu son fantasmeiro? Seguro que quixo dicir pequeneiro. Entón, son pequeneiro. Sí. Escoitache lo que dixo? Nunca me quixo. Estou só. Non estás só. Eu quéroche. Eso é certo. Sí. Senón non estaría pasando por este mal momento. Unha declaración a nosa idade é algo difícil. Isto é un sí ou é que és un atrevido? Eu sempre estive enamorado de ti. Pero nunca tive a forza para dicircho. Pois agora vas sobrado. Temos que recuperar o tempo perdido. Moita felicidade, pero eu quedo só. Ou non tan só. Voulle facer as beiras á taberneira, que non sendo muller fácil, tampouco parece moi difícil. María Emilia,
María Emilia... Sei que os teus... Sei que os teus votos sagrados... Perdón, Salmo. Que hai, mami? Que tal? Ben. E ti como estás? Pois agora que chegaches, moito mellor. Sí? Perdón, é que non sei que pasou. Estábamos... Non fales, ven aquí. Alégrome que xa non esteades cabreados. E marcho que creo que vou entrar, Veña. Abur. María Emilia. Sei que os teus votos sagrados e a túa conciencia pacifista non che deixan sair cun home de armas como a min. Pero... como poñer valos a unha paixón tan forte? Mentres o pensamos, bícame. Chegaches a algunha conclusión, María Emilia? Moi ben. Pero máis... sobre todo ti, Anselmo. Veña, imos repetir. Mais. Que quere? Meu amor! Miña Xoia, que sempre que che vexo non podo respirar. Toma. Isto é moi perigoso. E que podemos facer? Mellor será non pensar. Pensar? Eu na máis que podo pensar en ti día a noite. Estou abafado xa de tanto pensar. Supoño que era inevitable. Sí. Muller. Aquí, tú. Veño que marcho. Veño que marcho que... Non hai traballo nas fábricas, non hai traballo no país. E marcho para América a carrexar gasto e faiseme raro que esteas aquí con este home. Faiseme un lotazo de... Hostia. Lotazo de raro, pero... teñoche que dicir algo. Teñoche que dicir que... teño que dicir a todos vos que... todos os quistos que montei aquí no aquel foron por celos, porque eu sempre me estou desculpando que marcho, que che quero moito e que marcho xa desta vez. Antes de cambiar o texto hai que avisar, non? Igual que nun escenario, fínxelo teu mal barato. Despois de todo parece que esa é tua forma de ser. Eu confiaba cegamente nesa febre dos teus picos. Mentiche serenamente e o telón caeu por iso. Ai, teatro, teu é puro teatro, falsidade ben ensaiada, estudiado simulacro. Foi a tua mellor actuación destrozarme o corazón. E hoxe que choras de veras, recordo o teu simulacro. Perdoa que non te crea, paréceme que é teatro. Perdoa que non che crea.